Pois hoxe, día 4 da ruta, ímolo comezar aquí. Carretera cortada por obras, entón hai varias opcións. Está cortada para os coches, a bici non lle estorba a nadie, pasemos dos piches, ou que nos digan, non, a carretera está cortada, volve para atrás. Entón, como a carretera parece que abre 2 a 3, pois mira, aquí temos unha sombra na que podemos estar esperando, ou volver para atrás, descender os 700 metros, dar a volta a media illa e continuar como se non pasara nada. Bueno, pois que non, que sei que non podemos pasar. A obra son 100 metros, ainda non. E que non pasamos hasta as 2 que abren. É que é por non pasar polo lado dun camión, que son o que ocupa un camión. E vamos a hacer aquí estar esperando 2 horas. Tuvo Vane e a Nere churmicando, ao final deixaronos pasar. Problema que fixamos a sentada na porta, o picnic, eu xa desmontara tudo, e o noso rapaz viña, se pasade rápido podes pasar. E ponte a montar todo aos bártulos rapidamente. ¿Pasan por ahí, Manolo? Pasamos. Sí. Vale. Venga. Gracias. Ya acaba ahí la obra, ¿no? En esa... Sí, que me da pena, Ay, con mira. la bicicleta y tal, pero que no puedo dejar pasar a nadie. Ya, a ver, ya lo Puede sabemos. caer dentro alguien, pero con la bicicleta es que... Digo, déjalos que suban, que ahora no están haciendo nada. Es que si tenemos que dar la vuelta nos da algo. Ya lo sé, digo, déjalo, dile que suban. Ah, ya estábamos haciendo el Si picnic. está la máquina que hay atravesada, sí que no te puedo dejar pasar. Ya, bueno. Tuvimos suerte entonces. Sí, venga. Venga, chao. Entramos no Parque Nacional do Garajonai. Aunque hoxe non era a intención que ir ao Valle do Rei, atopámonos co este camiño e metémonos un chisco para explorar, porque non imos vir por esta zona en concreto, mas para comer, máis topamos, eu penso que a única fonte de toda a illa, non? Buah, que quen se imagina por aquí polo medio destes camiños, á sombra, e logo mera, vindo de so tan árido que viñamos aí atrás. Ao final, as cidades, vilas, están conectadas por un montón de camiños deste estilo que van cruzando as montañas. Que pasa? Que para as bicis non, pero se ves a pé, outra opción é recorrer a illa a pé, vivaqueando como a nós, e empregar estes camiños que a verdade é que atallan e van polo medio a medio das montañas. A verdade é que nos estamos parando cada 200 metros, porque cando parece que non, as vistas melloran ainda máis. E aí abaixo, case ao lado da praia, de onde vimos. O que se ve moi claro é o contraste entre as montañas que están ao lado do mar, onde prácticamente non chove, e a Laura e Silvia. Que diferencia. En uns kilómetros, inmensidade verde, miro para atrás, inmensidade de terra. A Palma e el Hierro. Vai, non é tan grande. Veselle o final. 1 millón de euros na iluminación e están as luces apagadas. Home, non me jodas. Ela non é
guapísimo. Sí, pues mañá hai no que subir aí. Mira, esa é a carretera toda que temos que ir descendendo agora. Curva dereita ras, curva esquerda ras. Vamos por alá e despois baixamos por esa carretera ata chegar á praia. Que iglesia, que vistas que esta iglesia, Mirade que cementerio tan curioso, donde poñen fotos pois que representan un pouquiño a persona que está enterrada. Outra cousa tamén así moi curiosa é o cementerio para urnas, que eu nunca o vira na miña vida. Claro, son caixiñas pequeniñas, onde nun oquiño pequeniño podes meter a urna. Eu quero repetir o almagrote. E haberá unos... E se comemos o último día, a última cena en San Sebastián, cenamos fora? A ver, non sei como vai. Ven, dádeme vaso, mire, tú. Primeira grabación do día. Claro, hoxe non gravamos casi nada porque subimos gran parte do tramo que baixamos onte, hai uns 12 km, ainda nos costou. E agora estamos cruzando a montaña, agora estamos cruzando a illa polo medio, camiño o pico do Garajonai, o máis alto de toda a illa. Entón, que iso consiste en subir dende o punto 0 ao punto 1400 e pico. E aquí estamos. Consello viaxeiro da Gomera, que nós tardamos uns días en aprender, pero xa o temos controlado. Os cementerios son a clave nesta illa, porque todos teñen grifo, un grifo ou dous. Entonces, se non tes auga, ou non queres andar cargando na bici con tantos litros de auga, que ao final é peso, pois podes abastecer nos cementerios. E incluso, pois, para dormir, normalmente así na porta, tamén teñen un sitio tranquiliño no que se pode dormir, ou incluso dentro. Potabilizar. E despois potabilizar. Nós estamos potabilizando ca botella esta, que xa enseñarei noutro momento, que ainda por riba participa nun proxecto social, pero se non é auga da traída, que en último caso tamén se poderá beber. Camiño alto do Garajonai, punto máis alto da Gomera, vemos eso, o que nós vimos denominando dende fai un bo anaco Australia. Así que temos a posibilidade de que o alto do Garajonai sexa Australia ou que o alto do Garajonai sexa Torreta. Unha de dúas. Veña, nos coordinamos. No, pero sin ir alá. Sí que vai atrás, sí.
tía, no me gusta cruzar las piernas, Estos que están comiendo como burros todo o puto día, temos que dar algo de envidia. Hostia, pois nós que comimos ás 6 da tarde. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eles vamos perder. Pois aquí vamos escoltados por dúas brigadas da Protección Civil ou non sabemos de quen, de Traxa. Pois non hai Vamos, lume. porque estábamos acampando no Parque Nacional e dixéronos que se nos veñen os do Seprona que nos multan. Se nos veñen os agentes. Ao mellor con 3.000 euros, ata 3.000 euros. Entón, que se queremos ir para o pueblo de aí adiante, que nos escoltan, porque é moi de noite. Hai que pensar que entre estes imos E levamos uns adiante e outros atrás, como se fóramos xente importantísima. A verdad é que xa unha aventura, xa estábamos deitados, pendes para dormir, e a monta remonta todo, E lá veñen non sei cantar luces. colleron as mochilas e aí van no coche do camión. Pero apareceron uns ali 10 homes de noite, unha cousa tola. Esperando expectantes. Mira, ves que me tan importante. Sí, sí. A ver, estes aburren. Claro, aburren xa non teñen que facer. Montando o campamento por segunda vez, porque os de as dúas brigadas trouxéronos aquí á iglesia do pueblo anterior, que está a 5 km do parque, 6. E nos trouxeron ao palco da festa do pueblo, á plaza do pueblo. Ao palco. Entonces, hoxe vamos ter teito e imos dormir aí no palco. Aquí, esa caseta que se ve aí, ten auga, con grifos, con mesas, con teito e con electricidade. Ojito, Sexto día de bici, non? E imos. Dirección ao punto máis alto da illa, o pico Volcán Garajonai. E, curioso, sempre gravo en subida, e agora que vamos ao pico máis alto, imos baixando. Ai, non iré nada. Pero bueno, xa teremos a petada aí adiante seguramente. Ya está Lauri Silva. Laureiro, falta a Silva. Ai, sí, tamén hai Silva. Carallo! Ah! Que me enchinda. Ah! Buf, estou cheo. No brazo, estou cheo de espiñas. Ah. Me cago en su puta madre. Trae acá. No, xa está. Xa está. Non hai un. Nada, que me clavei as espiñas todas dun cardo destes ou dunha planta destas de merda. Isto che queda para o vídeo. Buf, precioso. E agora logo, aquí por as escaleiras arriba. Veña, muller, dalle. Eso non é nada. Quen dicía que 3 km non era nada? Aunque houbera que levar na mau. Houbera que baixar. Ai! Venga, empeza a cuspir. Písame por aquí. A ver, espera. Sí, vai implementar. Despois yo cambio de vez. Hola. Estamos grabando un vídeo. Sí. Estará dicindo. Joder, pero non viste con a mí que poña ruta ciclista. Alto do Garajonai. Poño ruta ciclista, bueno, pero La Palma y el Hierro.